Nós Xogamos da Casa é unha iniciativa desenvolvida na Facultade de Ciencias da Educación do campus de Santiago de Compostela, da Universidade de Santiago de Compostela. Mestura o traballo na facultade co traballo en iniciativas sociais, neste caso coa Asociación Arcostilos de Teo e co Centro Sociocultural de Laraño, que forma parte da rede de centros socioculturales do Concello de Santiago de Compostela. Nós Xogamos da Casa é unha iniciativa específica que se desenvolveu a partir de que se establecera a emerxencia sanitaria en Galicia o 12 de marzo, buscar a forma de xerar recursos que se puideran desenvolver nas propias casas. Como? Utilizando as novas tecnoloxías. Xerouse unha canle de YouTube con 41 vídeos didácticos lúdico-educativos, unha canle que chegou a ter neste momento máis de 15.000 reproduccións, eses vídeos, 15.000 visualizacións, fundamentalmente en torno ao movimento, en torno á expresión e á comunicación corporal, tanto o corpo en movimento como o aproveitamento do espazo, o tempo e, por suposto, as posibilidades que o propio corpo ten. 2 meses de traballo intenso, traballo cooperativo, traballo colaborativo e despois traballo tamén individual. Solamente temos que colocar os dedos índices cara abaixo e sinalar o chan. A continuación, erguemos un pouco os brazos e movemos as mans arriba e abaixo. Eu penso que o que máis nos uniu foi o feito de ter que facer a canle entre todos, porque non era un proxecto individual, era en equipo, entón tiñamos que poñernos todos de acordo. Si, aprendes de outro xeito, non é o mesmo aprender o que ven sendo unha teoría que pasas as diapositivas e xa está, que ir á práctica e ver como realmente esa teoría que ti viches na clase se cumple. Y me voy a poner esta careta. Sabíamos que había moitos nenos en situación de confinamento que realmente estaban pois en pisos moitos, non tiñan tampouco a oportunidade de salir nin ao xardín e non o podían estar pasando moi ben. Eu creo que lles motivou moitos nenos e que lle gustou bastante. Destacar pois, que é un proxecto de aprendizaxe experiencial, o alumnado, precisamente a través desa APS, desenvolve os contidos da materia implementándose nun contexto real, alumnado que está preparándose para ser no futuro mestras e mestres en educación infantil, con alumnos dese grupo de idade, de 3 a 6 anos. Un produto elaborado por eles e, polo tanto, o efecto foi multiplicador e, sobre todo, algo que perdura, porque non é algo que se circunscriba a un contexto concreto, sino que ao estar de forma permanente a través desa canle, podemos velo, visualizalo, aproveitalo e modificalo en calquera momento.